Paráronse a pensar alguna vez que o chan que pisamos podería ser a clave para evitar a próxima gran inundación? Pois nesta análise imos mergullarnos nas ideas que saíron da primeira mesa técnica do Seminario de Alfarb sobre riscos climáticos. E van ver que a solución a un dos nosos maiores retos podría estar literalmente baixo os nosos pés. Para entender a urgencia disto, imos comezar por algo que, por desgracia, cada vez nos soa máis. As DANA, esas inundacións extremas. Pero o interesante non é só a cantidade de auga que cae, non. O realmente importante é como responde o terreo cando chega esa auga. E esa resposta, como imos ver, é un auténtico berro de alarma. E aquí ven o primeiro dato. Un dato demoledor que nos deu Francisco Martín Peinado, que é catedrático de edafoloxía. Imaxinen a escena. De cada 10 litros de auga que caen nun campo de cultivo degradado durante unha tormenta forte, 8 convértense nunha riada destructiva que arrasa con todo. Só 2 chegan a infiltrarse e nutrir a terra. Un 80% de auga convertida en ameaza. Claro, a pregunta que nos facemos todos é ¿por qué? Por que pasa isto? E a resposta, como imos ver, non está só en que chova moito, senón na saúde ou na falta dela do terreo que pisamos. O problema empeza moito antes de que caia a primeira gota. E ollo, que isto non é algo de agora. O propio Francisco Martín Peñado lémbranos que hai máis de 125 anos a xente xa temía ver as augas da riada de Cor Negra. Sabían que era un sinal de que a corrente estaba a arrancar a capa máis fértil da terra. O verdadeiramente preocupante é que hoxe, moitas veces a auga xa non baixa negra, senón marrón. E iso significa que xa non estamos perdendo só a capa superficial, senón o solo profundo, ese que tardou milenios en formarse. Pois para entendelo ben, e sobre todo para atopar as solucións, temos que facer algo tan sinxelo como mirar para baixo, mirar ao propio solo, porque aí, justo aí, está a clave de todo. O punto crucial de todo isto é a diferenza entre un solo vivo e un solo degradado. Pensen nisto. Un solo san funciona como unha esponxa. É rico en materia orgánica, absorbe a auga, retena e está cheo de vida. Pero un solo degradado ese compórtase como ao asfalto, está compactado, repele a auga e fai que todo esvare, creando esas riadas. E é que o solo non é simplemente terra, nin moito menos. É un ecosistema increíblemente complexo e, sobre todo, frágil. Unha capa moi delgada que, como nos lembra o profesor Martín Peñado, é tan vital como a auga ou o aire. De feito, alberga unha cuarta parte de toda a biodiversidade do noso planeta, case nada. Para que nos fagamos unha idea da vida que ferve aí debaixo, a cifra é sinxelamente espectacular. Nun único puñado de solo san hai máis microorganismos que prasoas na Terra, máis de 10.000 millóns de seres vivos traballando para que todo funcione. Vale, entón a gran pregunta é, que fixemos mal? Como chegamos a romper este sistema tan vital? Como convertemos o noso mellor aliado nunha ameaza cada vez que hai tormentas? Pois miren este gráfico, baseado nun experimento real de Martín Peinado, e que fala por si só. Nun bosque, cun solo san e vivo, a auga da chuvia non escapa, cero escorremento. Pero nunha zona de cultivo intensivo, a cifra dispárase ata ese 80% que vimos antes. É a mesma chuvia, pero os resultados son radicalmente opostos. O problema é sistémico, e as causas son basicamente 3 grandes motores que están a traballar xuntos. Por un lado, a deforestación nas cabeceiras dos ríos. Por outro, un modelo de agricultura intensiva que compacta e casi esteriliza o solo. E por último, o que vemos cada día, o selado implacable do terreo baixo o cemento e o asfalto. E o impacto disto, as consecuencias son brutais. O cálculo que presentou Francisco é para quedar de pedra. En só 2 concellos, todo o cemento que se acumulou en décadas impediu que máis de 1.000 millóns de litros de auga se pudesen infiltrar durante a dana. E claro, esa auga non desapareceu, tivo que ir para algún lado. Pero a ver, non todo van ser malas noticias. Porque se a actividade humana nos trouxo ata aquí, a actividade humana, pero desta volta guiada pola naturaleza, tamén nos pode sacar. Imos ver como. E aquí entra en xogo a proposta de David González Sánchez, da cooperativa Sustrayac. El propón basicamente darlle a volta a tortilla por completo. En lugar de construir canales para botar a auga fora canto antes, a estrategia debe ser a contraria. Primeiro, amainar a súa velocidade. Segundo, repartila por a paisaxe. E terceiro, e máis importante, infiltrala. Deixar que a terra beba.
A clave para logralo está en rexenerar a saúde do solo. E fíxense neste dato que deu David, que é espectacular. Cun pequeno aumento de só un 1% na materia orgánica, o solo gaña capacidade de reter 160.000 litros de auga máis por hectárea. Imaginen o potencial que ten isto a grande escala. É unha barbaridade. E isto non son só ideas teóricas, Expertos como Daniel Arispé, do Centro de Investigación Forestal, e o propio David González falaron de técnicas agroecológicas moi concretas. Cousas como a bioenxeñaría, que usa plantas vivas como si fosen estructuras de contención, ou recuperar sistemas de sempre que integran árbores, cubertas vegetais e mesmo a gandería. Pero es que isto vai máis alá da técnica. Ao final, debaixo de todo isto, hai unha historia sobre a nosa propia relación coa terra e, en última instancia, sobre o noso propio benestar. E para falar disto, a intervención de Claudia Farias Barizo de Mansalterra foi moi poderosa. Contou a súa viaxe persoal, unha viaxe de desconexión da natureza, impulsada por unha sociedade que, como ela di, está moi máis enfocada no ben ter material que no benestar real. A súa historia, o que nos amosa, é unha verdade moi profunda, que reconectar co solo non é só unha estrategia para evitar inundacións. As mesmas prácticas que sandan a terra, as que a converten de novo nesa esponxa chea de vida, son tamén as que sandan a nosa conexión con ela e con nós mesmos. E esta reflexión de Claudia é preciosa e creo que o resume todo. A terra, como unha nai, está sempre aí, ofrecéndonos a oportunidade de regresar, de sandar e de sentirnos nutridos e protexidos. Entón, a mensaxe final é clara. Temos que actuar xa. A chamada é a crear hortas urbanas accesibles, a crear espazos verdes que volvan a tecer a natureza no día a día das nosas vilas e cidades. Non é unha utopía para o futuro non, é unha necesidade para ter un presente moito máis san. E con isto rematamos, con unha pregunta no aire para reflexión. Que cambiaría se a nosa perspectiva sobre o solo pasase de velo como un simple soporte para construir enriba a consideralo o noso aliado máis poderoso para un futuro resiliente e saudable? A resposta, como vimos nesta análise, está literalmente baixo os nosos pés.